Poñamos tempo na pantalla, por favor. Está. Ben, decía que o señor Fariñas lle incomoda a palabra reválida. Supoño que ten algún trauma da infancia, porque cando él estudiaba era frecuente que se realizaran estas probas, non? Sí, bueno, unha proba máis de que a veces a avaliación non mostra a realidade do suxeito avaliado. Ben, quería decir que ese trauma da infancia, esa proba da infancia, esa trauma, non evita que se pretenda impoñer agora as novas generacións de mozos e de mozas. Mire, nadie pode negar que estas probas van a avaliar o que xa é avaliado día a día polo profesorado. Polo tanto, reavalían, é unha cuestión de fácil comprensión. Si reavalían, revalidan o que os profesores e as profesoras constatan día a día na avaliación continua que realizan cos alumnos e coas alumnas que traballan en todos os centros de Galicia. Vostedes teñen medo, están nerviosos e por eso mandan este panfleto. Mandaron vostedes este panfleto ás familias, chamado Información de Interese para as Familias, donde dicen, diante da confusión xerada, bueno, polo tanto, recoñecen que hai confusión. No segundo párrafo dicen, en primeiro lugar, queremos transmitir unha mensaxe de tranquilidade. Polo tanto, recoñecen que hai intranquilidade e indignación. Eso dice a carta que vostedes mandan ás familias. E logo, ademais de ser un exercicio panfletario, é realmente un cúmulo de mentiras. Porque dice, é igualmente falso, porque este é un panfleto máis político que unha información dunha administración educativa, di é igualmente falso que os resultados se vayan a empregar para facer clasificacións de alumnos ou para establecer rankings de centro. Pero se o artigo 89 da LOMCE dice exactamente as probas serán estandarizadas e deseñaránse de xeito que permitan establecer valoracións e comparacións equitativas. Que parte dese artigo non entende vostede, señor Fariñas? Porque é moi claro, polo menos non hai ningún tipo de reparo en decilo na LOMCE. Ou é que vostedes non van a aplicar a LOMCE, van a facer, digamos, unha reválida sui generis. Non traten de confundir a ciudadanía. Decía Napoleón que coas guillotinas se podía conseguir de todo, todo o que un quixera, excepto sentarse en riba delas. E vostedes queren que as familias se senten en ribas das guillotinas que lle poñen diante e coa que as amenazan. Non é certo que as familias non vayan a ter información sobre o proceso de aprendizaxe dos seus fillos e das súas fillas, porque o teñen continuo, diario, global, integrado. Ese é o traballo do profesorado que vostedes desleixan, absolutamente desleixan, con estas reválidas que non sirven absolutamente para nada. E, por suposto, señor Fariñas, cando falo de privatización, non o digo porque vayan a pasar empresas privadas, non sei se ao mellor vostede ten máis información sobre eso. O digo porque, evidentemente, cando se fan rankings de centros, cando un centro sale mal parado porque ten alumnos con máis dificultades, porque ten alumnos dun estrato socioeconómico con máis dificultades, ou porque está ubicado nunha zona onde hai maior alumnado inmigrante, polo tanto, os resultados van a ser que ese centro ten peores resultados en competencias lingüísticas, tal e como lle chama vostede, moitas das outras familias se van a decantar polo que vostedes chaman outras modalidades de escolarización. Sí, e probablemente, escollan un centro que teña mellores resultados, probablemente, ubicado no centro dunha cidade, para o cal terán que facer, poñer como domicilio o domicilio de algún parente, como fan en moitos casos, buscando unha opción de escolaridade acorde ao que vostedes venden, e é que o ensino privado ten máis calidade. Pero as familias saben que eso non é verdade, e por eso defenden o ensino público, e por eso mañá non van a presentar os seus fillos a estas malditas reválidas. Máis nada, moitas gracias. Sobre as emendas, que non entendí, sobre as emendas. A pasión me nublou. Sí, imos a asumir a emenda do Bloque Nacionalista Galego, porque entendemos que o seu espírito precisamente trata, neste sentido, de ter a aplicación da LOMCE. Non imos asumir a do Grupo Socialista, porque nos ainda temos a esperanza de que, sendo mañá, as reválidas non se sean aplicadas. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez. Siguiente moción é do Grupo Parlamentario Social.